Bueno, estamos xa de volta despois do pequeno descanso. A próxima charla é a eólica mariña e a súa difícil coexistencia coa pesca galega, por Torcuato Teixeira Valoria. Torcuato é abogado e exerce a profesión na especialidade de Dereito Pesqueiro desde o seu despacho aberto en Santiago de Compostela. En 2018, dentro da colección Pesquerías, Economía e Sociedad da Fundación FREMS, publicou o Manual Práctico sobre los derechos y deber de los pescadores ante las actuaciones inspectoras y el procedimiento sancionador pesquero. Asimismo, é asesor xurídico da Federación Nacional de Cofradías de Pescadores, da Organización de Produtores Pesqueiros OPP 90 Pesca Asturias, e da Plataforma en Defensa da Pesca e dos Recursos Mariños, da que tamén é portavoz e representante na mesa de traballo da eólica mariña do Ministerio de Transición Ecológica e Reto Demográfico. Finalmente, destacar que Torcuato mantén unha vertiente docente como profesor no curso de posgrado Política Marítima Integrada da Unión Europea que organiza o Instituto Universitario de Estudios Europeos Salvador de Madariaga de la Universidade da Coruña. En o curso de extensión universitaria sobre estudios marítimos titulado La participación del sector pesquero en la conservación y gestión de los recursos pesqueros. Y sin más, ya, Torcuato, cuando quieras. Muchas gracias. Vamos entonces a esto. Bueno, pois, boa tarde, grazas aos organizadores por convidarme a este curso e grazas á xente que estades aquí porque sei das dificultades que conleva estar hoxe aquí a estas horas e máxime cando un fala de último, non? Que, bueno, costa máis non quedarse ás últimas horas. Bueno, deste tema teño falado moitas veces xa. E teño falado moitas veces porque é un tema que preocupa moito non só aos pescadores, sino que preocupa moito tamén a sociedade galega e, en xeral, preocupa moito en outras zonas de España, non? Preocupa moito en Canarias, preocupa moito en Asturias, preocupa moito, por suposto, en Galicia, que vai ser onde centre eu a miña charla. O primeiro que teño que dicir é que, efectivamente, o título da miña charla, A eólica mariña e a súa difícil coexistencia coa pesca galega, pois, bueno, é un título xa que vedes que mezcla cuestións de carácter obxectivo e tamén xuicios de valor, non? No propio título da charla, porque, efectivamente, a miña presentación vai ser unha mestura deso, non? Unha mestura de datos obxectivos, contrastados e contrastables, e vai ser tamén unha mestura de xuicios de valor. Non sei quen dixo, igual a quen o sabe, de que os xuicios de valor sin datos detrás pois son ideoloxía a secas, non? Pero os xuicios de valor con datos pois son opinións lexítimas, discutibles, e que poden abrir debate, non? E, polo tanto, os meus xuicios de valor sempre os vou fundamentar precisamente neses datos obxectivos. A miña presentación, como non fixen un cronograma de como vai ser, vos lo explico xeralmente. A miña presentación vai ter dúas partes, ainda que pudieran ser máis, pero, bueno, podemos diferenciar dúas partes. Unha primeira que é por que entendo eu que é difícil esa coexistencia tendo en conta como se iniciou toda a planificación da eólica mariña. Falo de Galicia, pero por extensión podíamos falar de toda España, non? Pois como se iniciou a planificación da eólica mariña en Galicia e por extensión en toda España, e iso conleva ese mal inicio e conleva evidentemente unha dificultad para despois conseguir esa posible coexistencia da eólica mariña e a pesca galega. E despois unha segunda parte xa, que me vou centrar no que acontece dende que se publican xa coa aprobacións dos plans de ordenación de espacio mariño
as zonas, as ZAPER, onde potencialmente porán instalarse polígonos de eólica mariña. Non digo parques porque creo que o parques ten unha connotación como de infantil e de xogo, e eu creo que os polígonos de eólica mariña non teñen precisamente esa connotación. Non? Entón, eu, por xeral, a veces se me escapa de parques, pero por xeral sempre falo de polígonos de eólica mariña, porque non deixa de ser estruturas e complexos industriales. Vale? E como vos decía, efectivamente, empezamos moi mal. Aquele refrán de que empeza mal, mal acaba, o outro dito tamén que di que a semilla determina o froito. Non? Pois, efectivamente, empezamos mal. Empezamos mal no diseño da eólica mariña en aguas españolas. Entonces, todo o que aconteceu e todo o que está acontecendo como que era a crónica dun desastre anunciado. Vale? E vamos ir vendo algún detalle para que vexades por que falo nestes termos. Non? Para empezar, o Miteco optou polo máis sinxelo, que o máis sinxelo para o Miteco, eles mesmos o teñen recoñecido, e que determinar unha zona, por exemplo, prioritaria para a pesca é nos moi complexo, porque resulta que os pescadores estades por todos os lados. E encima, caladoiros, por exemplo, como o caladoiro de Cantábrico Noroeste, é un caladoiro moi rico, e hai zonas de pesca por todos os lados. Entonces, iso é nos moi complexo de ordenar. Entonces, vamos ir polo sinxelo, e o sinxelo foi prescindir totalmente da pesca, facer un diseño a gusto, sobre todo, dos promotores da eólica mariña, chámese promotores da eólica mariña ou chámese lobby enerxético, e a partir de aí, pois as cousas se foron torcendo. Bueno, aquí vos poño unha radiografía e falo de Aldraxe, igual os parece a palabra un pouco brusca, e falo de Aldraxe porque, efectivamente, para moita xente do sector se considerou un Aldraxe todo o que se fixo desde o inicio da planificación dos espacios mariños e desde o inicio da planificación da posible implantación da eólica mariña en aguas españolas e en aguas galegas. O primeiro contacto que tivo o sector co que sería o futuro diseño da eólica mariña foi un taller online con todas as administracións do sector pesqueiro e con todas as demarcacións, nun solo día. Poño aí en azul voluntaria porque, efectivamente, non se forzou este taller. Desde que o Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico pois tiña, non me puse en cronómetro, e é unha boa idea ter un cronómetro. Desde o momento que o Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico tiña un diseño de como quería planificar o espacio mariño en relación á eólica mariña, pois montou un taller online, bueno, daquela estábamos en pleno COVID, con todo o sector pesqueiro, cas comunidades autónomas, pero de todas as demarcacións. Nun solo día nos meteron ali a todas, sabedes que hai 5 demarcacións mariñas, a demarcación noroatlántica, que é que engloba Galicia, a demarcación subatlántica, que é que engloba o Golfo de Cádiz, a demarcación Estreito de Alborán, na zona do Estreito de Mar de Alborán, a Levantino Balear, que engloba todo o Mediterráneo e Baleares, e a quinta, que é a demarcación Canaria. Vale? Pues, bueno, pues ali todos xuntos, naquel magre magnum, sector canario, sector andaluz, sector do Mediterráneo, sector asturiano, galego, comunidades autónomas afectadas de Galicia, de Asturias, de Cantabria, País Vasco, Canarias, Cataluña, pois eso nos despacharon en un día presentándonos o famoso mapa que xa vichedes por aquí, que xa o presentou alguén, sobre como se quería planificar a implantación da eólica mariña en aguas españolas. Tivemos despois, no 2022, unha segunda reunión, aí xa poño que é unha reunión forzada, porque así foi. Foi unha reunión que, tras pedir en múltiples ocasións, tras saber cal era o mapa que se planificaba, reunións ca máxima responsable política do Ministerio, ca señora Teresa Rivera, que daquela era a máxima responsable, pois, bueno, conseguimos que nos deran, tras moita presión na opinión pública, que nos deran unha reunión na delegación do Goberno en Coruña, esta foto que vedes aquí, na delegación do Goberno en Coruña,
o secretario xeral de Medio Ambiente, Hugo Morán, que estaba por ali, por Coruña, por un tema de dragados da Ría do Burgo, e dixe, olles, temos aquí estas reunións pendientes coa ministra, aproveita, dedicalle un par de horas aquí a esta xente da pesca e fala con eles na delegación do goberno. Bueno, fomos a esa reunión, sabedes o titular que saliu desa reunión, el gobierno promete dar prioridad a los pescadores en el futuro plan de usos marinos. Cosa que non foi así. Pero isto foi o titular, porque isto foi o que se nos trasladou por parte do secretario xeral de Medio Ambiente e tamén por parte de representantes do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación que estaban tamén presentes nesa reunión. Houve despois outra terceira reunión forzada coa directora xeral da Costa e Mar, que en definitiva é a dirección que se encargou do diseño desde o principio dos plans de ordenación de espazo mariño. Tamén foi forzada porque estábamos, evidentemente, seguíamos reiterando peticións ca máxima responsable política de diseñar isto e ante a nosa reiteración, pois, nos remitiron a unha reunión ca directora xeral da Costa e Mar. Por iso vos poño aí, radiografía dun aldraxe, porque creo que non é de recibo a situación que aconteceu desde o principio hasta os nosos días. Bueno, aquí xa vos desgloso, por decirlo de alguma maneira, as diferentes reunións que pediu o sector pesqueiro a diferentes institucións. Efectivamente, solicitamos 3 reunións a Teresa Rivera, resultado negativo. Aí me vedes a min aí charlando, por decirlo de unha maneira, en Ferrol con Teresa Rivera. En realidade, estaba eu asistindo a unha reunión organizada polo lobby da Eólica Marina, e nesa reunión, aquí sí asistiu Teresa Rivera, é dicir, hai un sesgo claro de onde lle interesa estar e contratar e onde non. Pois nesa reunión onde sí estaba Teresa Rivera, pois os representantes da industria do metal tuveron a ben, cando eu estaba no pasillo, acercarme a Teresa Rivera para que a saludara, non? E en realidad o diálogo que mantiven con Teresa Rivera daquela foi, efectivamente, pedirlle que atendera as nosas solicitudes. E se pode dicir, porque non foi secreta a reunión, foi pública e todo o mundo escoitou, e ese gesto un pouco, a resposta de Teresa Rivera é que tenemos que hablar e tenemos que dejar de tirarnos los trastos a la cabeza, señor Teixeira. E, bueno, e casi intentan talvar un diálogo comigo ali no pasillo, o cal me neguei, dice, ten usted 3 reunións solicitadas, se vostede quere falar co sector pesqueiro, falemos evidentemente en Madrid ou en Santiago onde queira, pero non aquí no pasillo, non? Esa foi a radiografía dos nosos intentos con Teresa Rivera. Tuvemos un intento tamén ca secretaria xeral de Enerxía, que é precisamente a ministra que está agora, tamén resultado negativo, non fomos capaces de ter unha reunión con ela. Tivemos 2 reunións co secretario xeral de Medio Ambiente, unha negativa e outra positiva, que foi a que vos falei antes na delegación do goberno en Coruña. Tivemos reunións con grupos políticos do Congreso dos Diputados, todas positivos. É verdade que en todos os grupos políticos hubo unha sensibilidade cando fomos a Madrid ao Congreso dos Diputados moi especial para escoitarnos polo menos, e falo de todos, non excluyo a ninguén. Tivemos reunións cos grupos parlamentarios dos parlamentos autonómicos tamén, e aquí incluyo a todos. Hubo propostas non de lei tras estas reunións que se levaron tanto no Congreso dos Diputados como nos parlamentos autonómicos, con cas peticións que a propia Plataforma de Defensa da Pesca e dos Ecosistemas Mariños lles levou aos grupos políticos, proposicións non de lei que, por certo, que foron aprobadas, e iso tamén é de agradecer, non? E houve unha reunión tamén de intento con o Ministro de Agricultura, Pesca e Alimentación, que algo terá que dicir tamén ao respecto, con un resultado tamén negativo. Houve reunións con científicos do IO, con resultado positivo, e aquí dicir que foron sempre 2 reunións moi productivas, moi claras, en que sempre entrábamos máis ou menos preocupados e salíamos, despois de falar cos científicos do IO, moito máis preocupados, non? Porque nos estaban dicindo que, efectivamente, se estaba diseñando a planificación da eólica mariña en España sin contar cos científicos. Esa era a realidad. Entón, claro, cada vez que salíamos do IO, salíamos moito máis alarmados do que entrábamos, non? Bueno, o sector, ante isto que fai e que fixo, bueno, o sector organiza e responde,
se fixo un manifesto en Burela, o manifesto de Burela en defensa do sector pesqueiro do Cantábrico Noroeste, manifesto que despois englobou non só a pescadores asturianos e galegos, sino tamén a pescadores canarios e pescadores de toda España a través da propia Federación Nacional de Cofradías de Pescadores. O sector participa en diferentes charlas por toda Galicia fundamentalmente e tamén fora de Galicia. Temos participado tamén en Canarias, na que nos convidan para falar das nosas percepcións e sensibilidades en relación á implantación da eólica marina, se teñen feito concentracións, o ano pasado, sobre todo, se fixeron varias concentracións, se teñen feito incluso seminarios organizados polo propio sector, convidando, por suposto, non só as administracións, sino tamén as empresas promotoras para contrastar e debatir sobre a eólica marina e tamén participamos, por suposto, en diferentes publicacións cando nos convidan a falar desta cuestión da eólica mariña. Como vedes, non estamos quietos precisamente. E xa non vos falo da cuestión xurídica, porque o sector ten recorrido ante o Tribunal Supremo o Real Decreto de modificación dos plans de ordenación de espacio mariño, ten chegado ao Tribunal Constitucional e ten chegado ao Tribunal Europeo de Dereitos Humanos nunha loita xurídica que non tivo os seus froitos, pero que evidentemente tamén desde o punto de vista xurídico tamén nos movimos. E aquí traigo esta diapositiva porque é certo, e moitos tedes escoitado, non só de promotores que poden ter un interés lexítimo de que a eólica mariña se instale o máis rápido posible en España, sino incluso de políticos, de que perdemos o tren. Hai que apurarse que perdemos o tren. Estamos perdendo o tren, que por aí por toda Europa xa están enchendo os mares de eólica mariña e aquí estamos todavía quietos parados, non? Bueno, eu sempre que contrasto con alguén este mantra de perdemos o tren, sempre digo o mesmo, e dicir, estamos falando de trens diferentes. E estamos falando de trens diferentes porque, no caso de Galicia, temos unha realidade socioeconómica, temos unha realidade biolóxica e unha realidade incluso morfolóxica que nada ten que ver con outros países que están collendo ese tren que din que perdemos. E vou vos falar desas diferentes realidades. Bueno, para empezar, desde o punto de vista socioeconómico, do que representa a pesca en Galicia, bueno, pois como vedes, en España temos censados 8.757 buques, dos cales, máis de 4.000, pois están censados en Galicia. Países destes punteiros en eólica marina que nos dicen que xa nos levan moito adiantado, como Dinamarca, por exemplo, pois ten 1.958 buques. Alemania, por exemplo, outro país punteiro, algunha das fichas que creo que foi Laura, pois se vía, os países punteiros, pois ten 1.141 buques. Bélxica, que tamén está apostando, ten 61 buques. Ou Países Baixos, que tamén é un dos países que apostan, pois tamén ten, creo que son no último censo, sobre 600 buques. Por tanto, xa estamos vendo que estamos ante realidades socioeconómicas totalmente distintas. Bueno, está moi ben isto, porque saliu hai apenas un mes, a última estatística de Ocupesca, que é unha estatística que fai a Consellería do Mar cada 2 anos, e nos constatan pois a relevancia que ten este sector da pesca en Galicia, non? Estamos falando de case 4.200 buques e estamos falando de máis de 11.000 tripulantes embarcados nos buques en Galicia. Por tanto, como vedes, é un sector que ten unha importancia socioeconómica vital para este país. Esta foi a que xa trouxo Paulo, a mí tamén me gusta moito. Bueno, efectivamente, hai realidades xeográficas e morfolóxicas moi distintas. Eso é evidente. As plataformas continentais que hai no Mar do Norte ou no Mar Báltico, lugares onde están apostando fortemente pola enerxía eólica mariña, pois non ten nada que ver cas plataformas continentais que temos alrededor da península ibérica, non? E en Galicia, pois, a nosa plataforma continental é moi estreitiña, non? Como en casi todo o resto de España. Entón, esta realidade tamén é incuestionable, é dicir, pois non temos o Mar do Norte prácticamente toda a plataforma continental, é dicir, non temos esas superplataformas continentais que teñen noutros lugares, porque ademais nas plataformas continentais é onde están a maior parte dos recursos pesqueiros e onde traballa a maior parte da flota. Por lo tanto, hai unha diferencia importante.
Bueno, para poñer cifras sobre as plataformas continentais, porque igual así no mapa, ainda que é moi visual, é un mapa da NASA, ni máis ni menos, entonces, ainda que é un mapa moi visual, pois eu tamén quixen poñer un pouco de cifras en kilómetros cadrados, non? E, efectivamente, Galicia ten unha plataforma continental moi estreita, pouco extensa, 30.000 kilómetros cadrados. Francia ten unha plataforma continental que tamén está apostando pola eólica mariña de 350.000 kilómetros cadrados. Escocia, 470.000 kilómetros cuadrados. O Mar do Norte, todo o Mar do Norte son 575.000 metros cuadrados e o Mar Báltico 375.000 metros cuadrados. Por tanto, a extensión de plataformas, como vedes, é realmente importante, non? Este mapa, quero falar del para mostrarvos, por un lado, a riqueza biolóxica. Está centrado no Cantábrico noroeste, porque, evidentemente, eu estou centrado ahora en explicitar todo o que ten que ver ca pesca en Galicia, pero xa vedes que cada circulito lila posee un caladoiro identificado. Un caladoiro identificado, este mapa é do Instituto Español Oceanográfico, e solo entre a costa galega e a costa asturiana pois pasamos dos 300 caladeiros de pesca identificados. Por que digo identificados? Porque despois, ao redor da plataforma continental, pois están as chamadas especies migratorias, os peláxicos. Está a sardiña, está o surelo, está a xarda, está o bonito, aparece tamén atún roso polo Cantábrico. É dicir, hai unha serie de especies que se chaman especies peláxicas, migratorias, e que a anchoa, tamén a mencionei, importante, que teñen un percorrido ao largo da plataforma continental. E, por tanto, non hai un caladeiro específico, senón que están ao largo da plataforma e, home, hai unhas zonas en que se sabe que se frecuentan máis que outras, pero igual aquí, na parte sur de abaixo, pois hai unha importante mancha de anchoa este ano, e para o que ven, pois esa importante mancha de anchoa se traslada máis ao norte, non? Pero sí que tedes que saber que, aparte dos propios caladeiros físicos, pois temos esos peláxicos. E despois, fixadevos que aquí está rayada esta zona, é a totalidade da extensión da demarcación noroatlántica. E é importante que teñades en conta isto, porque tamén outro dos mantras que hai é que, pero a que veñen esas queixas do sector pesqueiro si só 0,47% das demarcacións marinas españolas serán ocupadas por zonas potenciales para a eólica marina? E claro, é un discurso con trampa. Por que é un discurso con trampa? Porque, efectivamente, onde o sector pesquero traballa e onde lle interesa saber como lle vai afectar é na plataforma continental. Todo isto, a demarcación noroatlántico son 300.000 kilómetros cuadrados, máis ou menos. A zona da plataforma continental galega, por exemplo, son 30.000 kilómetros cuadrados. Claro, se facemos unha regla de tres simple, dice, bueno, hombre, sobre os 300.000, o 0,8% vai afectar aos pescadores. Dice, non, pero que usted ten que facer as contas sobre os 30.000, que é onde están os pescadores. E sobre os 30.000, canto vai ocupar usted con zonas para eólica mariña? Pois vou ocupar 2.500. Pois daquela, en vez do 0,8, nos sale xa 8% de ocupación en zonas onde hai pescadores e en zonas onde hai caladoiros importantes da pesca. Ese tamén é outro mantra que circula por aí. Bueno, e na pesca, lamentablemente, estamos acostumbrados a sufrir, antes de que o dos bulos estuvese de moda, na pesca estamos xa acostumbrados a sufrir bulos cada 2 por 3, de todo tipo. E con esta eólica mariña se están reproducindo tamén ou bulos, ou millas de verdades, ou falsedades directas, non? Eu creo que é importante, e por iso eu veño contentísimo a todos os foros onde me chaman, reflexar con datos obxectivos cal é a realidade que temos e non intentar engañarnos facéndonos ver unha realidade interesada e que non é a que temos realmente, non? Bueno, eu falo aquí de exemplos de aportacións científicas solventes para saber como pode afectar realmente a eólica mariña ao medio ambiente e aos ecosistemas. E en xeral ao sector pesqueiro. Eu aquí puxen 4 referencias, unha referencia do Instituto Español Oceanográfico, unha referencia, e hai moitísimas tamén, do Instituto de Investigacións Marinas de Noruega, que ten moitos estudios avanzados, o propio traballo de Pablo que mencionou aquí tamén é unha referencia que non poño aquí, pero que tamén a recomendo,
referencias do ICES. Eu estuve aínda a semana pasada nun grupo de traballo do ICES, que é un instituto científico de moito prestixio a nivel internacional e que fai incluso as recomendacións de taxa e cuotas á Unión Europea. E ese instituto científico, eu estuve os xoves participando nun grupo específico constituído polo ICES, o que está dicindo é que hai grandes incógnitas sobre como pode afectar a eólica mariña aos ecosistemas mariños e que están aínda nun proceso de elaboración de parámetros científicos que nos podan dilucidar como se pode determinar que afectacións pode haber. E que eso, evidentemente, non vai para un ano ni para un e medio. Eu sempre me acordo dunha das reunións que tivemos nesa mesa de traballo na que participo como membro da pesca en Madrid, unha mesa de traballo que constituíu o Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, que cando nos convocaron o sector pesqueiro para ir a esa mesa de traballo, na convocatoria notei eu e outros compañeros da pesca que faltaba algo. Que faltaba? Que convocaban ao sector pesqueiro, convocaban as direccións que tiñan que ver ca pesca do Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, e incluso os directores de Enerxía, convocaban tamén as direccións que tiñan que ver ca pesca do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, pero, este aquí, que non aparecía ningún científico na mesa. E, entonces, claro, automáticamente, nosotros puxemos unha condición clara. Si o Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico quere ahora constituir unha mesa para dialogar co sector, cando xa fixo todo o que fixo, unha condición sine qua non é que haxa científicos nesa mesa. Ten que estar o Instituto Español Oceanográfico, que é o Instituto Científico de Referencia, sentado nesa mesa e hai que escoitar aos nosos científicos. E así foi. É dicir, finalmente se constituiu esa mesa en que están integradas administracións, sector e científicos. Pero a idea primixenia do Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico era prescindir da ciencia tamén nesa mesa. Por tanto, eu vos animo a que consultedes, insisto, ten moi bons traballos o Instituto de Investigacións Marinas de Noruega sobre o tema de impactos da eólica mariña. Por suposto, o Instituto de Investigacións Marinas en Noruega di que hai moitas lagunas, pero o que ten claro é que ni se lle ocurra ao goberno noruego poñer zonas destinadas á eólica mariña en zonas de desove ou en zonas de xuvenís. Que non se lle ocurra plantear a instalación desas estruturas nesas zonas. E, bueno, insisto, este primer traballo tamén que está publicado na página web do IEO tamén é moi interesante. La energía eólica marina, situación actual, impactos e aspectos a tener en cuenta, é moi interesante. E despois hai diversas publicacións e, por suposto, propias publicacións que hai no ICES, que creo que é recomendable miralas con calma para saber ao que nos podemos enfrentar, non? Bueno, aquí xa se falou de algún dos efectos da eólica mariña, son diversos e varios potenciales, é dicir, estamos en fase larvaria, en fase de estudio, en fase de valoración, pero son múltiples e diversos, non? O primeiro, xa o máis claro, é que, por lo xeral, como ben comentou Pablo, en toda a Unión Europea, salvo moi raras excepcións, nas zonas onde se ubican polígonos de eólica mariña, a pesca non se practica ali, é moi difícil. E, ainda que fora factible, os pescadores non queren asumir esos riscos. Nin os pescadores, nin a mellor os propios seguros marítimos. E, por suposto, nós temos falado que a Dirección Xeral de María Mercante xa nos comenta. Ollo, porque que non vos venda ninguna milonga, porque vos pode vender o promotor que vos va a dejar allí pescar, pero es que en materia de seguridade marítima, nosotros non podemos autorizar que se realicen actividades pesqueras nunha zona en que, mellor, un helicóptero de salvamento marítimo tería dificultades para operar, por exemplo. Entonces, aquí vos traigo unha lista de posibles impactos, evidentemente expulsión de pescadores de zonas que se ocupan, sobre todo aquí, en España, que se diseñaron unhas zonas potenciales encima prácticamente de caladores importantísimos de pesca, non? Eso, pues, bueno, vai conlevar, evidentemente, riscos na seguridade e na política pesquera, efectos ecolóxicos indirectos sobre recursos pesqueiros, bueno, impactos socioeconómicos sobre o sector pesquero, porque se perde rentabilidade ao desplazarte a outras zonas, problemas de carácter biolóxico, porque se ti desplazas unha flota a outra zona onde hai unha flota X, se vas 2X, aumentas o esforzo pesquero sobre esa zona, co cal causas tamén un problema ecolóxico noutras zonas onde antes non había, etc. Entón, bueno, isto é un resumo, pero podía haber máis. Bueno, e aquí, de novo, nos encontramos con outro bulo. Este é un vídeo que vos vou poñer agora, que se gravou en Viana do Castelo, onde está un dos primeiros polígonos de flotante
que se instalaron nas aguas da Unión Europea, e nós fomos a Viana do Castelo por unha cuestión. Nunha reunión no Observatorio da Eólica Marina dependente da Xunta de Galicia, houve un promotor que chegou a dicirnos que non sabía por que nos queixábamos tanto dos posibles impactos negativos da eólica mariña nos ecosistemas mariños, porque en Portugal os pescadores de Viana do Castelo estaban contentísimos. Coño, sí, ide preguntar ali se queredes. Bueno, nosotros contactamos con pescadores de Viana do Castelo e non só fomos ali a falar directamente con eles, sino que ademais lles pedimos se era posible facer algunha xestión ca empresa que tiña instalados o polígono de eólica marina en Viana do Castelo para visitar o polígono e falar tamén ca empresa. E fixemos esas dúas cousas. Falamos ca empresa e visitamos o polígono e falamos cos pescadores. Entón, aquí vos poño un extracto, non ten ningún corte ni nada. E tal como dixo este pescador de Viana do Castelo, este representante dos pescadores, o que nos contou cando lle preguntamos que estaba acontecendo realmente en Viana do Castelo. E entón, ahora para poñelo, aquí o play é listo, non? Non sei se está, tira isto. Tiría que darlle aquí o ordenador. Aquí, vale. Pues nada, vemos esto. Francisco, agradecerche moito que nos tiveras convidado e nos ofreceras todo o que nos ofreciches para ver en primeira mão o que aquí aconteceu ca eólica mariña que se instalou frente a Viana do Castelo e tamén, bueno, coñecer, que era tamén o que queríamos os pescadores galegos e asturianos, coñecer de primeira mão a experiencia de un representante da pesca portuguesa, que tamén o que nos levou e motivou a estar aquí contigo, non? Levo a impresión de que a industria eólica mariña que se instalou aquí frente á costa de Viana do Castelo, inicialmente o diálogo foi escaso, pero que non foi, ao final, todo satisfactorio que podía ser para os pescadores no relativo a como se acabou de facer todo, porque, por exemplo, me comentabas que todo o que é a pesca que vos contabades que ibades poder facer na zona do cabo do cableado, ao final aí non se pode pescar nada, 500 metros a cada lado do cable prácticamente non se pode pescar nada, non? E creo que era iso algo que non contabades, que inicialmente pois pensabades que se podía facer. E tamén chamoume a atención, que os nos comentabas, non? Que estades detectando que ao redor do parque certas especies como pulpo, como lubina, o maragato, outras especies que ahora non hai a presencia que había antes, non? E que iso danos que desconfiar se non estará pasando algo, e ese algo poda ter relación con algo que hai aí agora, que son esos tres muiños e que antes non había. Como estades aquí desde a túa representación aquí en Viana do Castelo, levando todo isto e todas estas inquedanzas? Bem, é assim, isto foi um problema complicado. As negociações começaram em 2014, vieram mais tarde. A administração atribuiu, sem consulta à pesca, um espaço para esta empresa lá colocar os 3 aerogeradores. Nós contestámos porque tínhamos chegado a um acordo que era dentro das 12 milhas nunca, fora das 12 milhas num local de acordo com os pescadores. Isso não aconteceu, o governo também, que tinha essa responsabilidade, não o fez. A empresa viu-se em posse de um espaço que lhe foi atribuído e tentou de toda a forma resolvê-lo. Agora, é evidente que a pesca naquele ano caiu. No ano seguinte constatámos hoje que vimos os resultados de 2021 que cresceram. A semana passada tivemos uma reunião com todos os armadores que operavam naquela zona e que constatam que a 1 milha daquela zona não há peixe, e portanto normalmente era a pesca polivalente, que pesca com redes de tresmalho, redes fixas sempre, e também redes de tresmalho de fundo, e que essas espécies desapareceram. E portanto, no entanto,
é possível, desta informação que nos caiu hoje, eu tive ao mesmo tempo que vocês, de que eles continuam a pescar mais longe, mas com aumentos de capturas, dá a impressão que este peixe que saiu dali foi para essas zonas e se calhar aí o pesca. É um facto que nós temos que avaliar e estudar agora de qualquer maneira. Agora, o que me parece que a nossa negociação foi má, porque isto também foi novo, foi a primeira vez que isto aconteceu, mas eu entendo que, em função de que cada empresa perder neste projeto, não é? Se eu tenho uma área de pesca que era para a minha empresa, que esta empresa amanhã seria dos meus filhos, que amanhã seria dos meus netos, este rendimento terá que ser assegurado. E para que haja qualquer possibilidade de convívio ou de chegarmos a um entendimento, estas empresas vão ter que ter, durante toda a vida, uma percentagem do rendimento da faturação. Se eu vou perder 10 mil por ano, ou 1 milhão por ano, eu terei que ser compensado desse 1 milhão por ano mediante uma percentagem sobre a faturação. E acho que todos os pescadores afetados terão que pensar e raciocinar da mesma forma. Porque, caso contrário, aqueles locais nunca mais vão ser locais de pesca. Nunca os vossos netos vão poder lá pescar. Nunca a vossa empresa vai ter aquele rendimento. Portanto, assegurar isso para o futuro e esse entendimento com estes projetos poderá advir daí. Agora, a parte importante de atribuir um espaço marítimo a uma produção eólica tem que se ter em conta que são locais de alto rendimento da pesca, de peixe de qualidade, e se compete a cada governo que se inteire junto da pesca e que não faça alguma asneira de que aquilo que está, creio, a tentar que aconteça em Portugal. Bueno, pues ya está. Rematamos este vídeo. Bueno, rematamos con dous artigos. Un era da Constitución Española, o 130, que efectivamente os poderes públicos deberán promover a actividade económica e o desarrollo dos sectores económicos en España, pero fala de que prestando especial atención a certos sectores, entre eles a pesca. É como unha especie de discriminación positiva. Fala da pesca, da ganadería, da artesanía, etc. Entón, é un artigo constitucional que a veces se esquece, pero que ben quere dicir que en caso de choque de prioridades hai que ter especial atención a certos sectores. E aí se menciona a pesca. E despois o outro artigo que aparecía aí ao final é o ni máis e menos que é o artigo 2.3 do Acordo de París de 2015, que foi un dos acordos máis importantes en relación á loita contra o cambio climático. E ese acordo do cal é parte España insta efectivamente a España e a outros países que asinaron ese acordo a loitar e a poñer todas as medidas necesarias para loitar contra o cambio climático. Pero hai unha coletilla que se esquece a moito responsable político, que di, sin poner en peligro a produción de alimentos. Si expulsamos a pescadores, si poñemos en peligro os ecosistemas marinos, poñemos en peligro a produción de alimentos. Por lo tanto, estaríamos tamén indo en contra do Acordo de París. E iso é importante telo en conta. Non sei se non avanza porque igual o vídeo quedou aquí, te le queda aquí para diante. Claro, para diante de puro y duro. Ahí. Ahora, vale. Ah. Ahí, vale, ahí está. Sí, este era el siguiente. Bueno, todo isto a moita xente do sector pesqueiro nos leva a pensar, e hoxe ser confiados pois, ten moitos riscos, de que ao final o que se pergueñou foi un gran cambalache entre políticos e os lobbies de enerxéticas para poñer en bandexa de plata a industrialización dos nosos mares, sin ter en conta nin os ecosistemas mariños, ni un dos usuarios máis antigos do mar, que son os nosos pescadores. Esa impresión que temos
moitos pescadores. Bueno, o mapa final, este non é o mellor mapa tal vez que podía traer, pero sí que é importante porque, bueno, visualiza aí exactamente a extensión das zonas, non? E aquí, ainda que non fala de NOR 1, que sería A, NOR 2, que sería a B, NOR 3, NOR 4, fala por letras, este é o mapa da Avo de Galicia, e está bastante ben visualizado o que é o impacto nos caladoiros. Ainda que non están todos os caladoiros, sí que está moi ben visualizado, por exemplo, esta zona B, o NOR 2, que é moi apetitosa para os promotores, porque é unha zona onde maior vento hai, pero claro, resulta que ten un inconveniente esta zona. Bueno, unha zona que sabedes son 1.806 km cuadrados, reservados por Eólica Mariña, pero ten un inconveniente, que hai importantísimos caladoiros de pesca. E é, ademais, unha zona moi usada polos pescadores. E, ademais dese inconveniente, depois o veremos con máis detalle, resulta que aquí pois hai unha zona importante de cigala que estamos en período de recuperación desde o ano 2017. É a chamada Unidade Funcional 25, que é unha zona moi sensible para a cigala e que levan os pescadores sin pescala desde o ano 2017 para intentar recuperala. E, ademais, todo por aquí, en toda esta gran franja, cercana e prácticamente colateral ca zona NOR 2, hai unha veda que é a chamada veda de Coruña Cedeira de protección de juveniles da pescada. E unha veda tamén para intentar, evidentemente, que ese stock da pescada tan importante como pois veredes, pois se conserve e teñamos pescada para moitos anos. Pablo se comentaba que hai aquí este G de... Eu creo que este, sí, ou este, Pablo, o que está sobre unha zona de protección de biodiversidade, eu creo que este, non? O H. Este está sobre unha zona de protección de biodiversidade, é chamativo realmente o tema, desde logo, e aquí o G, que sería o 7, o NOR 7, está xusto nunha zona onde hai unha veda para a recuperación do besugo, en aguas asturianas. Bueno, é dicir, alguén se lle pode ocurrir que nunhas zonas tan sensibles, non só desde o punto de vista da actividade pesqueira, sino desde o punto de vista biolóxico, se pergueñe este mapa con estas zonas potenciales para a eólica mariña. Por eso puña aquela diapositiva do Cambalache, non? Bueno, ao final, con ese mapa, pois, bueno, os promotores legítimamente pois están presentando proxectos, non? Están presentando proxectos. Galicia se leva a palma, como vedes aí, pois hai nestes momentos 11.283 megavatios de proxectos presentados para Galicia. Acordadevos que o obxectivo era daqui a 2030 esos 3 gigavatios. Bueno, pois é só en Galicia xa temos máis de 11.000 megavatios presentados. En Andalucía hai máis de 5.000, en Cataluña 4.000, estos en Canarias 3.000 e pico. Bueno, estos son os lugares onde se están presentando proxectos para a implantación da eólica mariña. Bueno, se queremos poñerlle nome a quen están presentando esos proxectos, tamén é importante sabelo. Bueno, pois son estas empresas de maior a menor quen están presentando esos proxectos. Capital Energy, que creo que esta empresa onde está o que fora o xenro de Florentino, o presidente de Madrid, se non me equivoco. Grupo Cobra, que creo que esta é unha empresa agora está participada por un grupo francés. AB Energy, esta é unha empresa creo que con sede con domicilio social en Córdoba. Ferrovial, Pino, e tamén que tiene relación con Acciona, estas cosas. Resol, que creo que participa fundamentalmente como accionista mayoritario un fondo norteamericano. Iberwind, controlada creo que por unha empresa, por un fondo irlandés. Blueflux Ener, e xa non me acordo quen estaba controlado, e Iberdrola, que creo que controla un fondo de Qatar, ou así. Bueno, estos son os protagonistas da implantación da eólica mariña no futuro en España. Non sei se vos gustan ou non os protagonistas, a min desde logo non me gustan nada, sinceramente. E non me gusta nada porque, entre outras cousas, a última estadística sobre emisións totales de CO2 en España a partir das memorias de empresas do IBEX 35, estos son datos do 93, vemos que 96% das emisións totales de CO2, quenes son os protagonistas? Naturgy, Resol, Iberdrola, Endesa, é dicir, os que ahora queren ser protagonistas da chamada transición verde ou ecolóxica e que nos queren vender que todo isto, ao final, non é para fazer un gran negocio, sino que é para outras cosas, non? Se está agotando a batería. Enchufamos aquí algo? Un aerogenerador.
Tes onde chufar? Gracias. Bueno, pois esta é a realidade tamén, un dato incuestionable. Isto, é dicir, pode gustar máis ou menos, pero isto é o que temos. É moi bon esta... Eu me gusto de moito de dibuixantes, teño así como referencia ao Roto e a Forges. E este é moi bon. Este é moi bon porque evidentemente a Coniver lleva mucho colorante. Pois sí, leva demasiado colorante. Empezamos falando xa de cousas máis concretas. Quedan apenas 5 minutos, pero creo que me vai chegar. Pois falaba antes da pescada e da importancia da pescada. Efectivamente, nesas zonas onde antes víamos que estaban proyectados zonas importantes para a eólica mariña, pois hai unha gran presencia de pescada. A pescada, canto máis azul vedes, son onde máis kilogramos por lance hai. Un lance é cando se botan as redes e canta pescada traen cada vez que botas as redes por un tempo determinado, non? E como vedes, son zonas moi importantes de presencia de pescada, esas zonas onde se prevé implantar a eólica mariña. Este é o mapa, en concreto, que antes tamén xo puxo Pablo, bueno, sabedes que as zonas están efectivamente na plataforma e en zonas importantes, como antes vos poñía, de presencia biolóxica, por exemplo, da pescada, e podíamos falar de máis recursos, non? Pero falamos da pescada porque é unha especie de referencia en Galicia, non? Isto é un mapa que parece caótico, pero é un mapa moi realista, porque esta é unha captura de pantalla dun plotter dun buque de arrastre. Todas estas líneas que vedes son lances que un solo buque de pesca con porto base na Coruña, un buque de arrastre de litoral, fai na famosa zona Nordós. Como vedes, se a este pescador lle suprimimos toda esta zona de traballo, pois a faena que se lle fai é gorda. Vale? Aquí tamén tedes a outra zona, a Nord 3, e como vedes tamén é unha zona importante de traballo para moita flota. E isto, insisto, é só un solo barco. Isto é unha captura de pantalla dun solo barco. Despois, aquí me centrei na zona Nord 3 e Nord 4 e vedes que nesa zona onde está reservado ese espacio para a eólica mariña, pois hai importantes caladeros de pesca. Teñen os nomes moi singulares, en Galicia os pescadores lle poñen os nomes moi curiosos. Os caladores, temos o Mar do Crimen, temos o Puntal, temos o Bolo, temos o Seco do Ortegal, o Puntal 21, etc. É dicir, zonas importantísimas para a actividade pesqueira e, por tanto, zonas importantísimas biolóxicamente. Cando un pescador traballa nunha zona, quere dicir que, aparte de ser importante para a súa actividade, é importante porque ali biolóxicamente hai riqueza. Vale? Isto é xa o que sería o plotter sobre a zona Nordós que falábamos e, como vedes, fixadevos, aquí hai un montón de caladeros de pesca, a selva, o Mar de Frades, e aquí me dibuixou un patrón de pesca, que foi que me fixo isto, a chamada zona de protección da cigala, a unidade funcional 25. Como vedes, a zona que está establecida por a eólica mariña está de pleno sobre unha zona de especial protección para a cigala do Cantábrico. Que vos parece? Pois aí tedes, e se que andan campantes. E está un dos caladeros de pesca máis importantes de Galicia, a Playa Nova. Aí hai de todo, hai cigala, hai rape, hai meiga. Bueno, pois, o que se pretende é priorizar, industrializar estas zonas, poñendo en peligro os recursos e os stocks e expulsando os pescadores. Estas son fichas oficiales, as outras eran capturas de pantalla dun plotter, estas son fichas oficiales do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, e como vedes, esta é a pegada dunha frota concreta, a frota de palangre, está pegada, marcada en roxo, sobre as zonas que están previstas para a eólica mariña, e como vedes, a mancha, que son todos estes puntos roxos, que son a actividade da frota de palangre, abarca importantísimas zonas que están previstas para a eólica mariña. Podíamos falar de outras flotas, a flota deste caso de Volanta, e como vedes, igual. Claro, e que a pesca ten unha presencia moi importante no caladeiro Cantábrico Noroeste, claro que ten unha presencia moi importante, e é complexo chegar a determinar que espacios poden facer que coexista a pesca que a eólica mariña. Por estas cousas, ni máis ni menos, porque a pesca ten unha importante presencia en todo o caladeiro Cantábrico Noroeste. Esta, insisto, é a pegada da Volanta. Esta é a pegada, por exemplo, do arrastre solo de Ribeira. O arrastre de Ribeira, como vedes, tamén volvemos á famosa zona Nordós. Ten unha importante
actividade na zona NOR 2, co cal lle afectaría de pleno, e ten tamén unha importante actividade nesta zona NOR 1, nas Rías Baixas, que a veces parece que, eso un pouco afecta. Pois sí afecta, porque, por exemplo, aquí hai un importante caladoiro de lirio. E aí, por exemplo, as parellas de Ribeira, que están especializadas na captura de lirio, capturan moitísimo lirio nesta zona. E, como vedes, lle suprimen prácticamente a súa zona de lirio, para implantar potencialmente unha zona NOR 1 aquí nas Rías Baixas para a Mariña. Bueno, xa indo máis concreto unha campaña, esta é a pegada da campaña de bonito de buques asturianos, solo de buques asturianos, é dicir, os buques con porto base en Asturias, cando se realiza a campaña do bonito, solen andar por estas zonas, canto máis oscuro, máis presencia de buques. Na campaña do bonito, que hai que dicir, canto máis oscuro, máis presencia do bonito. E como vedes, solo para esta parte da flota, o feito de reservar estas importantes zonas para a Mariña expulsaría e poría en peligro a propia campaña do bonito, ni máis ni menos, que estamos ahora nela, por certo. Vale? Bueno, remato con dúas cousas. Os beneficios de comer peixe. E, por tanto, os beneficios de ter pescadores. Proteínas de alta calidad, omega 3, corrupción de cerebros sanos, vitaminas e minerais esenciais, prevención de enfermedades crónicas, desenvolvemento infantil saludable, reforzo de defensas naturais, parte clave da dieta atlántica mediterránea, alimento sostible e responsable, apoio ás comunidades costeiras. Sí, porque, ademais, apoiar a pesca e tamén loitar contra o cambio climático, porque a proteína derivada da pesca, aparte de ser moi saudable, eu lle chamo a veces ao peixe diamantes, porque son diamantes para a nosa saúde, resulta que é aquela proteína que menos pegada de origen animal, que menos pegada de CO2 ten, que non ten apenas impacto hídrico e, por lo tanto, é unha forma tamén de combatir e de loitar contra o cambio climático. Bueno, e non podía acabar tamén sin Forges, e efectivamente, non podemos ser ingenuos, ni inocentes, despois pasan as cousas que pasan, porque está claro que a eólica mariña ten unha influencia importante no poder, sempre ativo, non é da hora, hai uns vasos comunicantes entre as industrias enerxéticas e os membros do goberno, basta con mirar aínda os consellos de administración de algún dos promotores que antes aí vos mostraba, e, polo tanto, estamos ante un diseño non pensado no interés xeral, nin pensado, por suposto, nos pescadores, nin nos ecosistemas mariños. Estamos ante un diseño pensado nos intereses concretos e particulares de certas empresas para, evidentemente, mellorar a vida non da poboación, sino dos seus accionistas. Por iso, a pesca o que vai facer é defender, por suposto, con uñas e dentes o noso valor para a sociedade, que creo que é indiscutible, e para iso vamos necesitar ter, por suposto, como coaligados a sociedade civil. A pesca non se opón a renovables mariñas, non se opón a renovables, como eu digo sempre, un pescador está doblemente afectado polo cambio climático. Está afectado como membro da sociedade civil que é, porque eu como membro da sociedade civil tamén me preocupa o cambio climático, e porque ter uns océanos saudables vai influir para que a túa actividade económica no presente e no futuro se poda desarrollar. Pois nada máis, aquí acabo a miña intervención. Gracias. É o turno de preguntas, por favor. Gracias, Torcuato, pola presentación. Moi interesante, a verdad que é imprescindible ver onde están todos os caladoiros e entender a complexidade do problema que temos aquí. Podería existir algún sitio, polo que mostras, máis preto da costa, entendo que sería relativamente pequeno, pero podería existir algún recuncho que podes explorar? Esa é unha pregunta. E a segunda, é unha zona que teño curiosidade por entender é o Golfo de Cádiz, porque o Golfo de Cádiz é bastante somero. Tes algún comentario respecto á presión da pesca que pode haber ali, a riqueza? Bueno. O Golfo de Cádiz é un ecosistema efectivamente importantísimo e moi rico, non? E, de feito, inicialmente o Golfo de Cádiz había previsión de establecer zonas para a implantación de eólica mariña, pero aí o que primaron foron os intereses de defensa, sobre todo. Esos foron os intereses que primaron. Non tanto os pesqueiros, pero os intereses do Ministerio de Defensa.
Si pode existir unha zona en Galicia, a día de hoxe eu creo que non. Pero estamos esperando informacións que está levando a cabo o Instituto Español Oceanográfico, dúas das medidas que se acordaron por parte do propio goberno para implementar a eólica mariña en aguas españolas era ter un estudio sobre impactos socioeconómicos e un estudio sobre impactos nos ecosistemas mariños. Eso todavía non hai. Creo que cando baixa tenemos que valorar, porque evidentemente toda actividade ten uns impactos, eso é evidente, non podemos tampouco, que non ten ningún impacto. Calquera actividade ten un impacto, a pesca tamén ten un impacto e a instalación da eólica mariña tamén terá un impacto. O que hai que mirar é hasta onde podemos chegar. Non? Hasta onde podemos chegar e ver os espacios que sexan menos lesivos, pero que ao revés, estamos xa partindo dun punto de partida en que nas zonas máis sensibles, desde o punto de vista biolóxico e desde o punto de vista da actividade pesqueira, estamos marcando ali xa unhas amplias extensións para implantar ali a eólica mariña. Isto hai que darlle unha volta non de 180 grados, de 360, hai que resetear todo isto, hai que empezar de cero. E sempre poñendo os científicos e o tempo da ciencia de primeira. Porque, mira, unha das cuestións que me acordo unha responsable política lle dixo un científico de IO es que necesitamos eso con urgencia. E o científico de IO dixo, es que la urgencia de la ciencia no es vuestra urgencia. Y los tiempos de la ciencia no son vuestros tiempos. Os tempos políticos, a urgencia política é unha cousa. E os tempos da ciencia e a urgencia de ciencia é outra. E a ciencia necesita tempo. E entonces non vamos intentar facer cousas por presións, sobre todo políticas, de certos lobbies, saltándonos a altonera calquera outra consideración, social, económica, científica, etc. ¿no? Comentabas que eran importantes os datos e penso que vou poñer datos en riba da mesa, me parece moi interesante. De todas maneiras, eu noto falta dous datos. Puxeches os datos da flota europea, non mencionaches a flota de Reino Unido, o número de barcos, non sei se os tenes... Porque me centrei na Unión Europea, como o Reino Unido se largou, paso dele. Ahora me centro só na Unión Europea, senón que me quedara. É o país que máis... Sí, está apostando. O Reino Unido tamén ten unha flota importante, non tanto flota de menos de 10 metros, o Reino Unido ten sobre todo flota importante de arrastreros pelásicos. E os arrastreros pelásicos solen traballar a bastantes millas, non? E os polígonos de eólica mariña no Reino Unido están bastante próximos á costa, algún, polo que eu sei. Pero, bueno, é dicir, no Reino Unido o sector pesqueiro tamén fixo valer certas consideracións en relación a como se está diseñando a eólica mariña no Reino Unido. E non é, evidentemente, un país punteiro en materia de pesca, sí, ten unha flota importante, por suposto, pero o impacto socioeconómico que pode ter no Reino Unido a eólica mariña co que pode ter en Galicia non ten nada que ver. Sí, moita desta flota viña dende Galicia, precisamente. No, eu acordome como anécdota que no Observatorio de Eólica Mariña unha vez veo unha enxeñeira, creo que era noruega, que estaba precisamente nun proxecto dun promotor español e ao mesmo tempo estuvera tamén nun proxecto frente ás costas de Aberdeen, non? Da eólica mariña. Entón, ele decía que non, despois de escoitar no observatorio o sector pesqueiro galego, non entendía ese, que dicía la mal humor, incluso dicía, que mal humor ten aquele sector pesqueiro gallego con todo isto. Dicía, en Escocia allí montamos un parque e non pasou nada. E claro, eu automáticamente me fui unha aplicación destas que hai de GPS que che localiza todos os buques que están operando nunha zona determinada e fixen dúas capturas de pantalla xusto nese momento sobre os buques que estaban operando na costa galega e os buques que estaban operando frente á costa de Aberdeen. Non ten nada que ver. É dicir, a pegada que temos e a intensidade de actividade que temos na costa galega non ten nada que ver ca intensidade da actividade pesquera que teñen, por exemplo, frente á costa de Aberdeen, non? Outro dato mencionabas que o 8% da superficie que se reserva, digamos, para eólica mariña, e é posible, o sea, gustaríame saber canto representaría o impacto de eólica mariña en términos económicos precisamente na pesca, de cantos postos de traballo estamos falando, de cantos millóns de... En términos xerais, a última estadística do Cupesca son 11.000 tripulantes, pero non debemos esquecernos que a actividade pesqueira está vinculada a casi 87 subsectores da economía galega. Dos 90 ou 94 subsectores, aí vos recomendo os estudios de Mari Carmen García Negro, hai casi un 90% dos subsectores da economía galega vinculados de forma indirecta á propia pesca. Se calcula que por cada posto directo
que genera a pesca se generan entre 4 e 5 postos indirectos. Pero eu nunca me poño, fíxate, eu nunca me poño nese marco de discutir cantos postos genera a pesca e cantos pode generar a renovable, porque creo que ese non é o marco de discusión. Aquí o que temos que intentar é de convivir todos, por suposto, pero non sacrificar un sector que xa está traballando e operando nestes momentos tan importante, ademais, para a soberanía alimentaria, que a veces nos esquecemos, só pensamos na soberanía enerxética e nos esquecemos da soberanía alimentaria. Nunha Unión Europea que 2/3 dos produtos pesqueros que consume a súa poboación teñen que vir de fora. Entonces, eu creo que o tema de canto xeneramos uns ou canto xeneramos outros, eu nunca discuto cos promotores sobre eso. O gallá se podan crear 5.000 ou 10.000 ou 20.000 postos de traballo co tema da eólica marina, pero claro, eso non pode supor que sacrifiquemos ecosistemas e sacrifiquemos o sector pesquero galego. Se non, por aí non entramos. Habla sobre ciencia y me gustaría saber si se está teniendo en cuenta una posible, o si se está estudiando sobre un posible aumento de la diversidad o de la población de ciertas especies en esas zonas en las que no sería posible pescar y que después podrían emigrar a otras zonas aumentando la pesca en esos lugares. Non sei se está investigando. Sí, se está investigando. De feito, o Instituto Español Oceanográfico que está valorando son as dúas vertientes, non? Efectos que poden ser positivos e efectos negativos. E unha das cuestións que pode acontecer, efectivamente, que haxa un efecto reserva e que nesa zona aumenten especies ou veñan especies, incluso invasoras, que antes non existían. Eu creo que a fotografía ten que ser general. Temos que saber a que nos enfrentamos, tanto desde o punto de vista positivo, por suposto, como negativo. E valorar todo eso en conxunto. Listo. ¿Hacemos debate o no? ¿Hacemos debate o no? Ah, verdad. Claro. Si puedes subir a mesa. Quédate. Sí que se suben nosotros. Ah, vale. Pues si sacamos debate. Se nos hace un poco tarde. Pero bueno. Solo hay una persona diciendo cosas, más que preguntando. Está aquí, Fis. Esto quitámoslo entonces ya. Ah, está aquí. Vale, pues non sabe. No hay nada, no hay preguntas por ahora. Hay una persona que dijo cosas, pero no preguntó. Vale, ábrese un turno de preguntas xerais a todas as presentacións. Digamos, unha variedade de información e de propostas sobre a eólica e entonces invito-vos a mostrar vosas dúbidas ou opinións simplemente sobre este tema que representa Non é unha pregunta, pero sí que dieron a voz alá atrás. para Teixeira, non? Cando se vai a decidir a Consellería de Educación e a Consellería de Pesca, xa que falamos de Burela, que hai todos os institutos, non hai ningún dos outros institutos tan siquiera o ciclo de formación básica sobre a pesca, non? Bueno, non sei cando vai ser eso, evidentemente. Hai un problema de relevo xeneracional na pesca, está claro, e hai que facer cousas para atraer a... Pero unha das cousas que hai que facer tamén, para conseguir que ese relevo xeneracional non sea un problema, é ofrecer seguridade, e ofrecer perspectivas de que isto pode ter unha actividade con futuro, non? E non unha actividade con dificultades, é unha actividade que pode ser engullida por esta fiebre de industrializar e colonizar os nosos mares. Eu creo que é importante a formación, pero se queremos ter pescadores no futuro, temos que darlle tamén unhas perspectivas de futuro
que sean atractivas. E as que estamos dando ahora, con este tema da eólica mariña, precisamente atractivas non son. Pero en ese sentido digo eu porque me leva a outros tempos, non? Eu, de negativo, quero decir que a miña vida dependeu prácticamente da pesca, incluso como un mariñeiro circunstancial, non? Pero o tema lévame a pensar en outro tipo de armadores de outra época que o que lles importa realmente, pois, non é precisamente o tratar ben aos mares nin ás especies, e dá exactamente igual, non? Que a xente que suba a bordo dun barco pois este ou non este concienciada, non? sobre a tarefa que vai a facer e o que todavía se sigue chegando, digamos, de escondidas, pois carioca vendéndose, por exemplo, nos portos. Non quero decir que esa parte da educación necesítase, non? E ademais barcos incluso sobredimensionados para o traballo que se fai, non? Por iso chama a atención que Burela é un punto moi importante, sobre todo na nosa pesca, na nosa distribución, ademais con unhas boas facilidades para a venda e para a amarra dai, pero que os dous institutos, ningún dos dous institutos teñen ese tipo de estudio. Ten ese tipo de formación. Bueno, pois comentarei o patrón maior de Burela, que é o meu presidente, Basilio Otero. Unha vez temos coincidido, pero... Moi ben. Ana, todos queren facer outra pregunta. Bueno, realmente, máis que unha pregunta, é un comentario ou algo que, bueno, creo que xa dixechedes vos durante as charlas, pero cando comezas a pensar en eólicos mariños e se dan esos datos de 70% é mar e ves toda pois, a cantidade de superficie potencial, pero logo vendo todos estes datos te das conta que realmente non se ve ningún tipo de sitio viable, estamos super reducida a superficie. Entón, claro, como que se visualiza que hai moitísimas posibilidades, pero logo te vas centrando e non sei, eu con todos os datos o único que vexo son solapamentos en zonas pesqueiras, zonas de reservas, zonas que poderían estar ben, pero non se pode por logística, que claro, a min isto me parece unha obra de ingeniería que eu son bióloga, entón non entendo nada, inmensa, pero claro, su profundidade non se pode, entón, non sei, a conclusión que saco é que en España non se pode, non? Eu, desde logo, vexo moi complexo en Galicia, polo menos, e no Cantábrico, en Asturias, é dicir, Asturias e Galicia, por exemplo, que son as zonas onde se está plantexando, e mesmo en Canarias, e falas e miras o que son, e en Canarias, ademais, os proxectos son para distancias máis curtas, e resulta que a flota canaria traballa tamén en distancias moi curtas da costa. Entonces, hai muitísimos problemas en toda España, a pesar de que Canarias vai ser teóricamente a pioneira en instalar a eólica mariña, pero hai unha gran contestación tamén en Canarias por parte dos pescadores canarios, porque ven tamén que se poñen en peligro caladoros importantísimos para eles, porque, insisto, están moi cerca ademais das illas os proxectos e as zonas que están planteadas, e aí traballa flota, sobre todo artesanal, que se verían tamén seriamente prexudicadas. Claro, e máis longe da superficie non se está estudando se se pode... Claro que se miden 300 metros eu supoño que é un pouco inviable. E é máis caro, canto máis está longe da costa, pois tamén é máis caro, non? Unha cousa, eu creo que hai que chegar a unha solución de compromiso entre un sector e outro, é o que creo. Porque creo que, a ver, algo que se está facendo ben, ainda que deberían de delimitar ben as zonas, eso non o discuto para nada, é que, por exemplo, cando se implantou a eólica terrestre en Galicia, pois poñase aquí un parque, ali outro, sabes? Non había unha zonificación como estás facendo agora desde o principio, sabes? De que aquí o metes, aquí hai estas zonas e non sei que. Entón, eu creo que nese sentido está ben, pero claro, hai que chegar a acordos con todo o mundo. Non facer as cousas sin científicos. A ver, nesto engadir, se botas unhos números gordos en 400 kilómetros cadrados, que non sei canto pode ser eso, un 0,5% da superficie, podes meter máis dun giga e medio. É o obxectivo do Estado, son 3 gigas a nivel nacional. Quizás
o enfoque que temos nós é o enfoque que se sigue en todos os países, que é hai zonas onde caben un montón de molinos, onde hai moitas solucións, pero hai moito conflito coa pesca, vale? Eso que se fai, pois, no Reino Unido. Tu tes unha rexión, tú puxas con ela, cun determinado diseño, unha máquina, é o que seña, pero igual aquí ten que ser ao revés. Igual o diseño ten que ir un pouco máis imposto, decir, pois mira, isto ten que estar máis cerrado neste sitio concreto, porque ao final son 400 km cuadrados. E igual construir con eso. Eu os mapas que ensinou Torcuato chamoume a atención porque igual esa conciliación dase incluso máis preto da costa que o que está proxectado. Se está máis preto da costa, mellores condiciones de accesibilidade. Os cables, cada cable é 1 millón de euros por kilómetro. É un montón de diñeiro. Menos efectos do campo electromagnético porque estás ocupando unha longitude menor. Está o tema do turismo. Eu entendo que se está a estudiar. Eu o que vexo é que tampouco hai un impacto moi negativo. En canto a, eu vou a un sitio de praia, vexo unhos molinos, eu que sei de Reino Unido, eso non é un impacto grave. E creo que en turismo vamos bastante sobrados no norte de ter turistas. Así que igual de eso podíamos balancear un pouco. Entón, igual é posible, a conciliación, como dice Laura, é necesaria, pero igual o enfoque que temos que darlle é dicir, a ver, que anaquiño nos queda? Canto podemos meter aí? Porque xa vos digo, un eólico destos, pois serán kilómetro medio entre un e outro, pois 10 por 10, son 15 kilómetros por 15 kilómetros, sabe os números. Pero as demarcacións a Nord 2, eso non se pode poñer todo de eólicos, porque igual aí, creo que son igual 10 gigas ou 8 gigas de capacidade total, eso non se vai facer. Entón, igual temos que ir un pouco máis ao detalle. Pero se se poñen máis cerca da costa, polo que teño entendido, agora toda a costa galega é cepa. Eu non estou falando, exactamente, eu non estou falando da... Sí, claro, é que son todos os niveles, os peixes, o que pasa arriba, o que pasa abaixo. É que se empezamos aquí a abrir o bote, hai moitos factores para incluir. Pero eu creo que na demarcación de Asturias, polo que vin de Torcuato, se podes compartir as diapositivas para botarlle unha ollada sería bastante chulo. Igual aí hai algo, na zona igual entre Ribadeo e Tapia, algunha cousa pequena, pero xa digo, algo vai haber, e todo vai ter un impacto. O que temos que pensar é como minimizar o impacto na pesca, o impacto na fauna, e despois pois, intentar instalar estos cacharros. Eu teño unha pregunta como sobre a túa presentación concretamente, que é cando nun estudo considerades que algo ten un impacto neglixible ecosistémicamente, cales son os parámetros para determinar que é neglixible? Eu non fixen estudios, pero si estadísticamente a población antes e despois non hai uns cambios que estadísticamente podas decir, si, hai un cambio, pois entonces podes dicir que é eso, despreciable. Teño unha pregunta aquí no canal de YouTube. José Babarro pregunta, comenta, boas, estáse a analizar os estudos de impacto ambiental en función de quen paga a acción e quen regula. É dicir, como analizar os intereses das empresas e as demandas de información dos sectores afectados. Alguén se anima? Eu creo que o bon de que sea o Instituto Español Oceanográfico quen este liderando os estudios sobre impactos socioeconómicos e impactos nos ecosistemas debe darnos garantía de que vai haber imparcialidade e de que non vai haber ningún sesgo. Por lo menos o sector pesquero, en que levamos moito tempo traballando co Instituto Español Oceanográfico, danos esa garantía. E entendo que o Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, que lle encargou o IEO estes traballos, tamén lle dará esa garantía.
O que pasa aquí, o que penso é que se falaba antes, non? De que xa estamos chegando tarde á solución das enerxías alternativas, e é certo que os estudios científicos normalmente levan tempo, e por outro lado, os informes de impacto ambiental muitas veces recaban sobre as propias empresas cando debían ser institucións independentes, non? E entonces aquí ahora se xunta a ausencia coa necesidade de certa prudencia, non? Entonces isto é un problema. É un problema a hora de resolver, pero eu coincido un pouco con Pablo de que debíase de buscar unha opción de mínimos para intentar ir pouco a pouco saindo para diante e sobre todo pensando que o que se está plantexando neste momento é unha cantidad de gigavatios relativamente pequena. Pero bueno, tamén está outro comentario que había na propia no canal de YouTube sobre o tema das aves, que aquí hoxe non se tratou, que tamén faltan tamén estudos, porque esta é unha zona onde o impacto sobre as aves pode ser bastante importante, non? E que solucións se dan para precisamente evitar eses danos. ¿Alguien máis anima? Bueno, yo tengo una para Torcuato y va un poco en el tema de los datos. Datos que yo creo que en algunos casos, no sé si el IEO o el Ministerio los tiene, aunque se han enseñado mapas de caladeros y de actividad pesquera, pero yo me imagino que para los pesqueros, los armadores, muchos de los datos de posición de los caladeros son un poco secreto industrial o secreto empresarial. Entonces tampoco sé hasta qué punto esos datos están en la mesa de los investigadores del IEO o del Ministerio. Supongo que ahí también habrá algo de problemática para tener toda la información necesaria, ¿no? ¿O no? ¿Me equivoco? Sí, entendo a pregunta. Sí, hai ese resquemor, pero hoxe en día tanto o Instituto Español Oceanográfico como a Secretaría General de Pesca, a través do seguimento da Caixa Azul, que levan todos os buques con máis de 12 metros de eslora, ten un posicionamento, e a través do propio AIS, pero sobre todo a Caixa Azul, non? Ten un posicionamento bastante fidedigno da huella pesquera. Por eso eses mapas que vos puña aí de huella pesquera son datos da propia Secretaría General de Pesca, que ten segmentación por diferentes flotas, non? E se a iso lle engades unha capa de stocks pesqueros e de zonas sensibles ou menos sensibles de como se encontran biolóxicamente certas especies, pois evidentemente vai dar unha fotografía bastante fidedigna do que temos enfrente, non? Que eso hasta ahora non tiñamos. Entonces, bueno, creo que é importante que esos datos teñan non só unha presencia en estos foros, sino que tamén o teñan en conta os diseñadores da planificación do espacio mariño, que é o que pretendemos. E o propio armador que me facilitou a min esas capturas de pantalla do plotter, pois tiña moitos resquemores, evidentemente, pero dice, é unha boa causa, exponos e explica o que me supón a min que me implanten aí na zona Nord 2 e na zona Nord 3 un polígono de eólica mariña. Es que exactamente esa captura de pantalla es la que a mí me suscitó la pregunta, porque claro, el caladero está a mano, es decir, eso no lo tienen las administraciones públicas, está claro que no lo tienen, ¿no? Y bueno, por ahí me entró la duda también. Además son líneas de arrastre, ¿no? Sí, son líneas de arrastre, sí. Pero los bancos se los pintó a mano. Sí, pero me choca, é compatible facer lances de arrastre nunha zona onde está a protección da cigala? Sí, de feito é o arrastre, é dicir, ahora mismo esa zona ahora mismo está vedada, e non hai, o TAC de cigala é cero. E o arrastre precisamente, cando o stock de cigala está ben, é o que se dedica a captura da cigala. Dicir, desde o momento en que os datos científicos nos digan que o stock de cigala pois ten uns parámetros que se poda pescar en rendimento máximo sostible, automáticamente pois se permite de novo a captura de cigala. Ahora, actualmente, para ir a cigala tes que ir con un aparello determinado que lle chaman a raspita, para traballar en certas zonas onde sabes que hai presencia de cigala. Como está vedado, no sentido de que hai TAC cero, vamos, non que este vedado, de que hai TAC cero, non podes capturar ni un solo kilogramo de cigala, e xo capturas, tes que descartalo, porque é unha especie de alta supervivencia, pois nestes momentos levamos 8 anos,
sin ir a captura de cigala. E se está intentando proteger esa zona. De feito, os arrasteiros non van a esa zona porque están intentando, evidentemente, protexela. E a sorpresa nosa é que, de repente, o Miteco nos planta ali unha das zonas máis importantes para a instalación de eólica marina. Casi seguindo ese argumento, con todos estes datos que tedes de onde se pesca, que se pesca e todo, podría ser posible debuxar, como llamas ti, un polígono e máis ou menos estimar o impacto económico que pode ter para a pesca, non? A zona do Lirio que decías antes no Norún. Eso sería, eu creo que, moi útil no primeiro momento, non? Porque, ao final, se a eólica nun polígono desplaza a pesca, un acto de compensación sería o máis lóxico. E, de feito, sería un parte casi residual no profit do proxecto. Entón, eso igual tamén sería algo interesante que seña posible, decir, nós temos os datos, sabemos que en cada píxel do mapa vale pois determinado nivel de económico e transmitir un pouco para que ese diseño seña mutuo, digamos, de mutuo acordo. No, eu creo que os datos, é dicir, falta un pouco como ordenalos, non? E así nos ten dito incluso o propio director de IO. O IO ten unha base de datos importantísima de todo o caladeiro cantábrico noroeste e outros caladoiros, porque se fan campañas e hai datos que facilita a propia Secretaría General de Pesca. Entonces, esos datos hai que compilalos, hai que ordenalos, e sobre eso despois hai que facer o que se chama unha cartografía dos stocks. Saber en cada zona concreta onde se pretende implantar unha zona eólica mariña que stocks temos aí concretamente, non falo xa de tía, senón que stocks temos pesqueiros e cal é a súa situación biolóxica. Por exemplo, en Ano 2 temos a cigala que está nunha situación biolóxica delicada. Está claro que aí non é máis conveniente implantar aí unha zona para eólica mariña. Temos en Asturias unha zona de veda do Besugo. Pois tampouco é máis conveniente implantar aí unha zona para eólica mariña. Temos en Asturias unha zona de protección de biodiversidade. Home, tampouco é máis conveniente dicir que o diseño que se fixo da eólica mariña en España é un verdadeiro desastre. Non hai por onde collelo. É o exemplo do que non se debe facer. Se queremos dicirle a un Estado que no futuro planifica a ordenación do espacio mariño nas súas aguas, o que hai que dicirle é, mira, aquí tes unha compilación de todo o que non debes facer. Porque se fixe francamente mal desde o principio. Eu creo que agora están intentando revertir a situación. De feito, os planes de ordenación do espacio mariño teñen unha duración de 6 anos, son revisables, cos estudios que se van poñer encima da mesa por parte do IO, eu creo que se van revisar, se van a aportar datos importantes para todos ter unha fotografía exacta de en que marco nos movemos e a partir de aí podemos empezar xa a falar de planificar en serio, porque temos unha fotografía exacta. E creo que en Balsaín, o 11 e 12 de setembro, hai previsto tamén un taller importante con presencia de promotores, científicos, sindicatos, armadores, etc. E aí o IO creo que ten idea de presentar xa un avance destes traballos e creo que eses foros de debate non forzados, senón que fluyan, son os que nos van dar pistas sobre, ao final, onde podemos implantar a eólica marina en aguas españolas. Que ao gallar se pode implantar, evidentemente, porque a loita contra o cambio climático e isto estamos todos empeñados no mesmo. E entonces todo o que sea aportación de enerxía limpia, neste caso a través da renovable mariña, pois vai ser benvida por todos, incluídos os pescadores, por suposto. Alguna cuestión máis? É un debate quente. Bueno, pois moitas gracias pola vosa presencia, tamén agradecer aos conferenciantes de hoxe as súas contribucións e o seu esforzo por estar aquí e tamén, bueno, a facultad por deixarnos este local fresquiño, como apuntaban pola mañán, e mañán seguimos coa seguinte sesión sobre o tema das nosas rías e acuicultura e espero veros mañán por aquí. Gracias.